A camelia volve ser protagonista na Pobra do Caramiñal coa cuarta exposición de camelias, un evento que mestura natureza, historia e reivindicación social. A cuarta exposición de camelias da Pobra do Caramiñal xa se presentou cun acto inaugural marcado pola divulgación e a posta en valor desta flor tan representativa de Galicia. A mostra poderá visitarse esta fin de semana na Casa Mariñeira. Estos tótems están cheos de curiosidades e de noticias alrededor da camelia durante a historia e será moi interesante de visitar. Veciñanza e visitantes poderán achegarse a unha actividade diferente, unha exposición de paneis informativos que percorren a historia, curiosidades e importancia das camelias. Nestes cartéis que vamos a encontrar, pois vamos a encontrar o que son as flores, o que son as camelias. Vamos a encontrar, sobre todo, os xardíns da Ruta da Camelia, que é o que a Xunta de Galicia está promocionando por todo, pois sí que podemos decir por todo o mundo, porque han ido a Japón, como han ido a Nova York, por supuesto a Bilbao, Valencia, Sevilla. Entón, bueno, é un recurso turístico nuestro, moi nuestro, que a camelia crece en todo o mundo, pero de alguna maneira en Galicia ten unha floración moito máis larga, está presente en todas as nosas casas, nos xardíns. Entón, precisamente esta exposición nació para eso, para que a xente coñecera máis da camelia. Durante o acto destacouse o papel desta flor non só como elemento ornamental, senón tamén como símbolo histórico. Lembrouse a figura de Kate Sheppard, clave na loita polos dereitos das mulleres en Nova Zelanda, onde as camelias brancas se converteron nun emblema do voto feminino. Todos os que estaban en contra da muller levaban unha camelia roja, pero todos os que estaban a favor da muller levaban no ojal unha camelia blanca. Se hicieron manifestaciones, se regalaron montones de camelias blancas e sempre que alguén levaba unha camelia blanca era porque estaba a favor do sufragio e da votación da muller. Todos os que levaban unha camelia roja é porque estaban en contra. Eso foi a guerra das camelias dos ojales, se llama así, ¿no? Que foi a guerra das camelias nos ojales. Bueno, pois por aquellas cousas, al final a lei se aprobou e foi Nova Zelanda en 1913, en 1893, donde por primeira vez a muller consiguió votar. Ademais, puxose en valor a Ruta da Camelia, impulsada pola Xunta de Galicia, que promove os xardíns galegos a nivel internacional e consolida este recurso como atractivo turístico. A camelia non é só unha flor, xa é parte da nosa identidade, forma parte da paisaxe dos nosos xardíns, da memoria das nosas casas e tamén é un reclamo turístico do noso territorio, como ben dicías. A exposición poderá visitarse durante esta semana e servirá de antesala á mostra de flores que terá lugar esta fin de semana con centos de exemplares expostos. Agradecer a todas as persoas que colaboran e van facer posible que esta fin de semana teñamos a cuarta mostra da camelia na oficina de turismo. Poderase visitar tanto sábado como domingo en horario de mañá e tarde. Dende o Concello da Pobra do Caramiñal animan á veciñanza e aos visitantes a participar nas actividades e descubrir máis sobre unha flor que xa forma parte da identidade galega.